Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Xa estamos de volta da publicidade, abrimos esta segunda parte deste Verán Verán dende este parco situado aquí ao ladiño da Praza da Panadeira en Sanxenxo. E antes de nada lembramos, como sempre, o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E comezamos esta segunda parte falando de festa, falando de gastronomía, de música, de todo un pouco. E para isto ímonos a chegar ata a festa Feira Tradicional de Caldas, unha feira que neste ano, neste 2019, cumpre 8 anos de antigüedade e que non se quixo perder o noso compañeiro David Valverde. Moi boa, Silvana. Estamos na 8ª edición da Feira Tradicional de Caldas de Reis e aquí hoxe imos ter degustación de carne de caza e tamén imos estar co grupo Treixadura pola noite. Así que queden con nos cos espectadores e comezamos. Benvidos á Feira de Caldas! Que temos aquí no teu posto, María? Os roscóns típicos de Caldas. Son típicos de aquí pola forma. Pois se te das conta, teñen forma como de home, así, unha cosa media rara. Ajá. E leva fanse con fariña, ovos, manteca, anís, ralladura de limón e ralladura de naranxa. O bolo de ovos, que é típico tamén. Tamén típico da zona de Caldas. Sí. Regalaban os padriños os afillados Pola Pascua. pola Pascua. O que pasa é que como hai moita xente que non nos conoce, pois trexémolos para que os vexan. Para que a xente vaya botando un ollo. Temos aquí exposto o que traballamos en todo o ano. En que traballan todo o ano? Traballamos manualidades que se fai tal. Tuvemos un curso de costura e temos un curso de calceta que facemos os jugóns, todo aquela toquilla. Pois montei onte isto para facer a puntilla para un mantel de liño e isto estou traballando con liño. Con liño, é moi complicado facer este tipo de traballos. Home, hai que tente que gustar, senón non entretenido, a min reláxame moito. Pois temos que encher os bolillos co liño, bueno, en este caso liño, trabase con outras cousas tamén. E despois temos o patrón do que queremos facer, montamos cos bolillos e vamos facendo o dibuixo que temos, traballando cos distintos puntos que hai. Temos o trigo. Como o trigo? O trigo, mira, é aquilo, sabes como é? Mira, é o trigo hai que sementalo, non? Hai que sementalo. Sí, e crece. E despois, cando está un pouquiño así, a espiga madura, Sí. hai que sejalo. Nós sejábamoslo co fauciño, que daquela non había nada de maquinaria. Co fauciño. E despois atabámoslo, así, en monllos. E despois facías unhas moreas. E despois hasta que viña a malla. A malla, O día da malla. Aí queríamos chegar, o día da malla. Iso como vai? O día da malla. Puñías o trigo e dalle ti. Ves? Facías así. A desgranalo. Para sacar o fran. Despois levámoslo ao muiño. É mañalo. E despois cocelo. Degustación de aquí da carne de Estaba caza. boísima toda, moi boa, gustoume moito. Corzo, xabalí, Corzo xabalí, que é o que lle gusta máis? ustedes que non sei, vai todo revolto e todo está moi bon. E todo está moi bo.
E o albariño tamén está moi bueno. Está rico. Hello. Está de maravilla. Mellor o viño co jabalí. Mellor o viño que a carne. Co jabalí. Todo. Acabou. Mais ben. Ahora, ostras, non lle vai falta a mí meter gasolina. Que cosa mala será o que hai aquí en Caldas de Reyes? Pois que veña aquí a Caldas a disfrutar da boa xente, da cultura, da carballeira, do río e das termas. Aquí estáse mellor que ningún sitio. Isto é unha maravilla volver a facer estas festas que son as de antes. Porque agora... Todo iso estáse perdendo agora. Estáse perdendo, pero había que... Estamos recuperando, é bonito. Con que nos vai deleitar hoxe Treixadura, hoxe pola noite de Caldas? Bueno, Treixadura trae a Caldas a xira Indacanto, que é a xira coa que estamos percorrendo o país este verán e é a presentación do noso último traballo, que ten ese título precisamente. Así que estamos deseosos de que chegue o momento de poder sair ao escenario, porque é unha xira que está funcionando moi ben, vamos a presentar a maioría dos temas do noso último traballo, pero vamos tamén a facer un oquiño para os clásicos de Treixadura que van a soar esta noite tenen aquí na Carballeira. Como ves, Silvana, a Carballeira de Caldas ateigada de xente para poder gozar da música de Treixadura, do que é noso. Nos vémonos no seguinte report. Ata a próxima. Pois claro que sí, David, aí quedamos coa nosa música, coa boa música de Treixadura. Moitísimas grazas por esta reportaxe. Nos continuamos neste verán falando de máis festas, dunha festa que ten ademais xa moita tradición en moita zona como é o Marisquiño en Vigo, unha festa que non se quixo perder a nosa compañeira Talía García de Localia Vigo. Hola amigos de Verán Verán, estamos aquí en Vigo en el primer día do Marisquiño, donde a lo largo de toda la jornada se irán desarrollando diferentes pruebas, actividades y conciertos para todos los públicos. Vamos a hablar con la gente a ver qué espera de esta edición. Éxito rotundo de la 19ª edición de O Marisquiño. Desde primera hora del viernes se acercaron aficionados y participantes venidos de distintos puntos de España. Desde San Sebastián de los Reyes. ¿Somos de Burgos? Yo desde Madrid. Todos creo que venimos de Madrid, los que estamos aquí. De Cataluña, que estaba, bueno, de un pueblo de Baibona que está cerca de Igualada. A Igualada, que son de vivo yo. De Murcia, la costa murciana, desde la otra punta de España. Un público que cada vez crece y se internacionaliza más, llegando a los 150.000 visitantes en la pasada edición y cerca de 3 millones de espectadores de más de 50 países por streaming. Entre los asistentes se apreciaba una variada mezcla entre los fanáticos de deportes urbanos y los curiosos. Bueno, yo empecé a venir hace 3 o 4 años. La verdad es que no estoy muy enterado de estos deportes, pero me mola venir y verlos y me lo paso bien, la verdad. A mí todo en general. O sea, siempre me ha gustado la cultura del hip hop y todo eso. Y bueno, vengo con él porque a él siempre le ha gustado también. Hay que verlo por primera vez. El clima me gusta, un poquito estos días que está lloviendo, pero bueno, el clima y el ambiente, la gente, no sé, la costa, el mar, está bien. Pues todos los deportes en general, porque también hago dirt jump, BMX y la cultura urbana y todo eso, si nos gusta y el rollo hip hop, entonces pues, aunque hay una cosa esta en España, pues habrá que venir a verlo. En el festival se dieron cita hasta 9 disciplinas diferentes que van desde el básquet 3x3, skateboarding, flatland, MTV Downtown, BMX, graffiti, breaking y las 2 nuevas de esta edición, el freestyle fútbol y el dirt jump. La primera jornada comenzó con entrenamientos y el inicio de algunas pruebas en categorías junior como el BMX. Sí, desde los 5 años. Bueno, hoy no competimos y solo entrenamos mañana. No, he competido unas 2 veces o 3. Pues bueno, a ver si podemos quedar en buenas posiciones y sobre todo pasárselo bien. Espero que sean mejores que los del año pasado. Porque el año pasado, ¿cómo quedaste? A ver, cuéntanos un poquito. Cuarto, que salga bien, que no fallen los trucos y que no llueva y que podemos competir. El festival sigue queriendo llegar a todos los públicos, incluyendo novedades como Marisquiño Kids y continuando con otras actividades ya consolidadas como la programación musical, en la que este año se incluyeron artistas importantes como Eric Bobo y J mayúscula. Durante todo el fin de semana se disputaron las finales, aunque muchos ya estaban satisfechos con participar. Este ya es mi 6º año, pasarlo bien como siempre. Premio si cae, pues siempre mola, pero bueno, pasarlo bien sobre todo. Independientemente del resultado, lo que prima en O Marisquiño es el buen ambiente. Somos poca gente los que montamos y estamos dispersados por toda España, pues es aquí cuando nos encontramos, o sea, mola.
Se montas ben BMX, ben, que mola. Pois xa nos quedou claro que o Marisquiño mola. Moitísimas grazas a nosa compañía Talía García de Localia Vigo por esta reportaxe. Nos abrimos ahora neste verán a nosa segunda entrevista deste programa. Facémolo dende aquí, dende este parque da Praia da Panadeira, e falamos de cultura e de educación coa concelleira desta área neste Concello de Sanxenxo. Lago, moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco, e a pregunta que lle fago a todos os convidados: como está marchando o teu verán aquí en Sanxenxo? Pois moi movido, como podes ver, no enclave no que estamos ubicados, podes apreciar como a xente está disfrutando en torno da praia, pois hai que darlle ocio alternativo, non? Para máis as noites e demais. Entón, toda a programación de cultura leva consigo un movimento nas 7 parroquias do Concello que hai que levar. Bueno, pois contanos un poquinho como se organiza, non, unha actividade cultural nun concello que veñen tanta xente, milleiros de persoas. Imagino que tamén será unha responsabilidade. Logo falaremos do eido educativo, pero imos primeiro co ese eido cultural. Toda unha responsabilidade e moito traballo, imagino, non, Paz? Pois moito traballo, pero o que temos en Sanxenxo é que veciños, membros de colectivos e a administración local queremos ser os anfitrións de todas estas persoas que nos visitan durante o verán, e por eso programamos durante todo o ano a programación que vai de xullo a setembro, non? Aí participan máis de 50 asociacións, son 90 actividades que empezan 1 de xullo e rematan coas festas de Santa Rosalía. Bueno, todavía nos queda a concentración de motos hacia o final, pero donde todos vamos aportando un poquinho para ter para todos os gustos e para todas as idades. Temos festas gastronómicas, temos festas patronais, temos actividades culturais, musicais, incluso circo de rúa, cine na rúa, etc. Non? O que queremos é ter un abanico de actividades para que todo o mundo veña. Ese é un traballo de fondo entre colectivos e administración. Cale a participación, non, da cidadanía, de todos os que nos visitan e visitan aquí Sanxenxo ao longo do verán en este tipo de actividades? Pois a participación é moi boa, o espectáculo reclama un tipo de público, non? Suele funcionar moitísimo o espectáculo de formato familiar, onde papás e mamás acuden cos nenos e poden disfrutar durante na noite de verán, durante hora e media de espectáculo a disfrutar da noite sanxenxina, ese é o que máis. Pero tamén hai que dicir que as festas patronais están aí, e os propios veciños de cada parroquia se impulsan e se mobilizan facendo actividades paralelas que fan que ademais xente se sinta motivada e a ver que pasa nas festas de Vilalonga, de Noalla, de Portonovo, que é o que está pasando aí, non? E todos xuntos facemos esta gran planificación de verán. Falamos desa gran planificación do verán, xa pasou un mes e medio, por así decirlo, deste verán. Un pouquiño témolo pasado por auga, pasado por vento, pasado por... Hoxe temos un día precioso, a verdade. Como marchou este verán en canto a actividade cultural se refire? Como vistes tamén a participación? Non sei se máis, menos que outros anos, se o tempo que non acompañou en exceso influe, non influe a hora de sair, animarse, participar máis? Pois claro que o tempo influe, non? Houve actividades que houve que suspender, as que están pospostas para próximas datas, pero si é certo que a xente igual, non? Pois si sae, si quere ver actividades, tenemos que ir coa chaquetiña posta, porque é obrigado. Unha rebequita, non? Que se dice. Sí, pois unha rebequita que é obrigado, pero dende logo si funcionou o verán e as actividades, non? En Sanxenxo. Falamos agora do que nos queda por diante, estamos a mediados de agosto. No Concello de Sanxenxo, que nos queda por diante? Moitas cousas todavía, entre elas as festas grandes, non? Que será... Sí, pero bueno, as festas grandes agora mesmo non imos a falar, para eso tenemos un episodio... Tenemos episodio, no, pero sí, o broche final, non? Do verán de Sanxenxo, as festas de Santa Rosalía. Pero sí, quedan actividades musicais, quedan actuacións da banda, queda un concerto dunha rapaza de aquí, Paula McCarthy, que é de Dorrón, veciña de Dorrón, que ten unha voz que vai facer Portugalicia, non? Que Portugal e Galicia, os fados como protagonistas, que creo que é algo para deleitarse, non? Nunha noite, imagino que pode ser. Queda o Príncipe de Asturias en actividades deportivas que temos mañá, o día 15, e demais, non? Todavía quedan moitísimas actividades que hai que ir disfrutando e vivindo día a día. Falamos de todas esas actividades, falamos da repercusión que teñen e tamén un poquinho do impacto que teñen de cara a economía do Concello de Sanxenxo. Imagino que todo iso móvese, fai que sala xente, que consuma e que deixe, por así decirlo, os seus diñeiros nun concello como este, non? A nosa intención é que con estas actividades a xente se motive a estar en Sanxenxo, non? É dicir, non só disfrutar do que xa temos, que son as praias, como podes ver, do noso paisaxe, das nosas xentes, non? Que fan de anfitrións, coa gastronomía, cos seus recursos e cos seus negocios, sino tamén aportar ese gran área con unha programación que digan, pois mira, estou en Sanxenxo, despois da praia, teño para facer estas outras actividades, estas outras cuestións que son de interese para min ou para os meus nenos ou para a familia en xeral. Encher de contido todos eses ocos, non? E esas tardes de lecer, canto traballo pode custar para un concello como de Sanxenxo? Non calculo o traballo, non calculo. Miro a satisfacción e, sobre todo, somos constructivos ao rematar, vemos os fallos, como hai que velos e demais, pero que valoramos é como está o público, non? Cando está disfrutando dunha actividade.
que é o único baremo válido para ver se unha actividade funciona ou non funciona. Imagino que o público familiar será un dos públicos protagonistas, non? Nas actividades de Sanxenxo, porque aquí familias temos moitas, non? Pois obviamente, por iso temos un espacio especial para rapaces, non? Temos moitísimas actividades, non? Para que os nenos poidan disfrutar de Sanxenxo durante o día, os obradoiros na rúa, ludotecas de verán, agora estamos con Ludo Exploradores, que coñeceron o entorno a través de actividades, non? Que vas levando para que sepan de onde vimos e como son as cousas, etc. Entón, pois sempre temos movimento, cos máis cativos que, sen dúbida, é un cebo, non? Para que os demais tamén se queden en Sanxenxo. Para todos aqueles que nos estén vendo, que digan, pois mira, vou estar en Sanxenxo, quero coñecer a súa actividade cultural, a onde se deben dirixir, onde podemos coñecer toda a actividade que temos aquí neste Concello? Pois temos na propia página do Concello e tamén temos en formato papel, temos o programa de verán nas oficinas de turismo nos edificios municipais, vale, onde está todo fixado desde 1 de xullo hasta remate. Bueno, falamos de cultura, que é unha das áreas que leva a paz, pero tamén leva a outra, que é a educación. Temos aí a volta, na que a moitos lles custa recoñecelo, a volta ao cole, que xa temos aí a volta da esquina, e outros estemos desexando a volta ao cole. O día 11 de setembro, todo a punto nos coles daqui do Concello de Sanxenxo. Estamos en elo, non podo dicir que este todo a punto a estas alturas. Bueno, se está traballando, non? Se está traballando, o que pasa é que queremos organizar, o ano pasado fixemos un impulso en obras necesarias nos diferentes centros educativos de primaria, pero este ano queremos planificar obras. Está claro que os centros teñen unha idade, esa idade necesita unhas reformas, leva consigo un mantemento, entón queremos organizar unha planificación con un coste, un orzamento para poder destinalo a ir cubrindo esas demandas xa necesarias, non? E dándolle, pois, bueno, esa calidade nas infraestructuras dos propios centros educativos. Demandas, imagino que algunha que vai salientar notablemente ao longo deste verán ou que se este executando estes intres? As máis valoradas, salientar e máis, están se planificando. Estamos falando de cantidades moi grandes, non? De orzamentos importantes. Entón, estamos facendo, pois, o que son mantementos, non? Que son pintados, reparacións de carpintería, de aluminio, fontanería, electricidade. Iso que está facendo agora mesmo. A posta a punto para a volta ao cole, vamos. Eso sí, para que cando cheguen os nenos, polo menos vexan que sí, que está todo funcionando no seu sitio, en que quedan moitísimas cousas por facer e somos conscientes. O que se teño que dicir é que temos un traballo en común, a comunidade educativa, que son os centros educativas, as AMPAs e o propio Concello traballando pois con criterio único para mellorar cada centro. Eso é moi importante, non? Para poder traballar en conxunto e traballar sobre todo para a calidad dos nenos, non? De que o neno este onde ten que estar e como ten que estar no século XXI. Cal é ese criterio a seguir, o obxectivo que vai a perseguir neste mandato, novo mandato dentro do Concello de Sanxenxo, dentro do educativo? Tendo en conta que as obrigas municipais son a limpeza, mantemento e conservación, as infraestructuras é o que máis nos obriga, pois eu creo que esa planificación é importantísima, non? Para nos ir proxectando en cada centro as obras necesarias a acometer de maneira casi inmediata nestes vindeiros orzamentos. Pero depois tamén hai que falar das tarefas complementarias, non? Que podemos levar a cabo a través da administración local en conxunto, traballando coa Federación de APAs, que aglutina todas as APAs dos centros educativos e que fai un traballo moi importante en cada centro, e que son actividades que chegan aos propios nenos, non? A cada un. Entón, pois, queremos encauzar esa liña de camiño coas AMPAs, ir apostando programas de conciliación para que as familias o teñan máis doado a hora de traballar e tamén que os nenos poidan ir ao cole, porque hoxe en día é complicado, e seguir impulsando iniciativas e medidas onde traballemos todos en conxunto. Acabas de atacar unha palabra moi importante que é a conciliación, algo que moitas familias botan de menos. Contanos un poquinho cal é a importancia que se dá a conciliación dentro do Concello de Sanxenxo, cal será esa prioridade, non? Pois mira, a conciliación no Concello de Sanxenxo cada vez ocupa un lugar máis importante. Empezouse xa uns anos dende servicios sociais, dende outra área, co programa Pai Fillo Nai no verán. Somos un concello turístico, somos conscientes de que pais e nais traballan no verán e os nenos non teñen colexio. É moito, ademais, non? Moitísimo, entonces con uns horarios moi complexos. Entón se puxo en marcha o programa, algo novedoso naquel momento, que agora copiouse en outros lados, pero que ao mesmo tempo, durante todo o inverno, estamos apoiando dunha maneira sustancial a todas as AMPAs e centros para que teñan o plan madruga, aqueles que o poidan ter e o comedor, non? Para que os pais poidan levar mellor o día a día, non? Se xa máis cómodo, os nenos ten atendidos en todo momento. Eu creo que a conciliación é un paso adiante que temos que ir mellorando todos en conxunto, non? Durante día a día. Na época estival, o mellor este ano xa vos pillou moi enriba, foron as eleccións, o mellor tempo a traballar pouco, pero de cara ao ano que ven para o verán, tamén vos plantexades continuar traballando na conciliación e mellorar esta materia? Sí, sin duda non é un paso que poida estar atrás, é unha demanda que existe, unha demanda que está constatada a través dos datos da participación e que hai que ir mellorando e concretando onde tens que incidir, non? Cada ano, pero dende logo deixala atrás nunca.
Paz, pois imos a brindar por esa conciliación, pola educación e pola cultura, por todo o que temos por diante todavía por celebrar aquí no Concello de Sanxenxo. Un prazer, pero antes, claro que sí. Co teu permiso, imos a tomar uns minutiños de descanso e imos a publicidade. Quedan agora con os artista da semana, María Elena Sosa, e agora sí, brindamos con Paz Lago, concelleira de Educación e Cultura do Concello de Sanxenxo. Un prazer, Paz. Un prazer. La nave del olvido no ha partido, no condenemos al naufragio lo vivido. Por nuestro ayer, por nuestro amor, yo te lo pido. Espera, aún me quedan en mis manos primaveras para colmarte de caricias todas nuevas que morirían en mis manos si te fueras. Un poquito más para llevarte mi felicidad. Espera un poquito más. Me moriría si te vas. Espera un poco. Alegrías para darte, tengo 1000 noches de amor que regalarte, te doy mi vida a cambio de quedarte. Espera, no entendería mi mañana si te fueras, y hasta te admito que tu amor me lo mintieras, te adoraría aunque tú no me quisieras. Espera un poquito más para llevarte mi felicidad. Espera un poquito más. Me moriría si te vas. Espera un poquito más para llevarte mi felicidad. Espera un poquito más. Me moriría si te vas.